Empezamos o día 10 de maio e nada, o noso obxectivo este ano, bueno, unha vez que xa temos pois unha cronoloxía máis ou menos, bueno, unha hipótesis de cronoloxía da zona habitacional do castro, coñecemos tamén un pouco como van os fosos, como van as defensas, pois nos centramos nunha terceira liña de investigación que consiste pois en encontrar pois o lugar de acceso. Non temos seguro que teñamos encontrado a zona de acceso, sí que é verdad que temos dúas zonas onde parece que hai un corte na muralla e un posterior recheo, como se fora un pequeno oco selado, pero non temos todavía certeza 100% de que se trate de eso. Temos unha secuencia de construcción dunha muralla pois bastante complexa, que constaría polo menos de 2 aterrazamentos pola parte exterior. O primeiro deles se construye de maneira máis temperá, logo se lles vai caendo, e fan un segundo, que foi o que encontramos o ano pasado, e este ano intuímos a cabeceira, fan un segundo para reforzar o primeiro, e a muralla seguramente cada vez se fai máis ancha e un pouquiño máis baixa. Entendendo que aínda non temos 100% seguro que teña accesos á muralla, senón que parecen reformas e sucesivos arreglos, temos outra zona que sí que é posible que o mellor se encontre aí a entrada, que é a zona sur. Este caso en concreto e en xeral o resto dos castros son unha fonte de información que non ten límites, entón ten os límites que nos poña un pouquiño a financiación, pero sí que é verdad que se pode continuar investigando. Os inicios do castro de Doade comezaban alrededores do século IV, que así a nivel científico lle chamamos a segunda idade do ferro, e que continuaron hasta a época romana, hasta o cambio de século. Temos algunhas evidencias de materiais desa época e tamén algún carbono 14, e ao longo do século II despois de Cristo se foi abandonando. Seguramente os habitantes irían a un sitio máis grande ou irían abandonando o lugar. E logo, a partir do século III ou IV despois de Cristo, cando empeza a tardorromanidade, hai como unha reocupación. Seguramente non foi unha reocupación, de que volveran a habitar o castro, pero sí que o utilizaron, posiblemente para cultivar ou posiblemente para quedarse un par de días ao abrigo, seguramente todavía quedarían restos de estructuras en pé, etcétera, etcétera.